Manuel y Víctor lanzan un Aleluya o Vento. Interpretan a Leonard Cohen coa mesma sensibilidade que tocan a melodía dunha cantiga tradicional galega. Dende o comezo, os irmáns Doel non tiveron dúbidas, decidiron amenizar o confinamento coa súa paixón. Como músicos, que é o único que podemos facer ahora mesmo, te agradecer a toda esta xente que está traballando para nós nestes momentos, nos hospitais, supermercados, todos estes servicios. Bueno, é un pequeno xesto para agradecelo. Logo da sorpresa inicial... A verdade é que ao principio sí que se sorprendían un pouco as primeiras veces de escoitar o saxo, porque eu creo que a maioría dos veciños nin sabían que había un saxo nesta calle. Os seus veciños da Rúa Santo Grial en Lugo agardan tras os aplausos das oito polo repertorio do día. En xeral gustanlle todas as pezas e son moi participativos. Aínda que algunha tarde soa un só saxofón, adoitan facelo xuntos. Ambos son músicos da Banda Filarmónica de Lugo. Os dous na casa tocando saxo desde pequeniños, pois sempre tivemos tempo para montar algunha peza xuntos, para pasar o rato, ou nas comidas familiares, tocar diante da familia. Así que sí que estamos bastante acostumados a tocar xuntos. Mozos con talento e solidarios nestes tempos estranos, nos que a música é unha evasión.